o que imos a facer é algo tan sinxelo e tan tradicional como un potaxe de bacallao. Bacallao e garabanzos, de acordo? Imos coller entón a potiña que nos fai falta para o prato de hoxe. Que dirías que é sanchocar? Sanchocar será o mellor de chocar galiña, non sei. Poñer as castañas ao sol. A primeira, poñer as castañas ao sol para que madure. Sanchocar o choque, sanchocar. Noso trago de hoxe chamase fruit smoothie. Comezamos con media dúcia de amorodos, un kiwi ben maduro, unha laranxa desprovista da súa pel, lóxicamente, e un plátano. O que nos pasou aquí? Que nos quedamos sin líquido e a pataca inda está crúa. Que facemos? Tiramos con isto? Por suposto que non. Imos preparar unha deliciosa tarrina de espinacas. Hola amigos, benvidos de novo a Ta Cociña, o vosso espacio gastronómico preferido. E aquí temos o protagonista de hoxe, bacallao desalgado. Queredes coñecer o desafío en profundidade? Pois ímolo ler do noso portátil. Hoxe escríbenos a Andrea, dende Brión. Andrea, contanos que ela é desas persoas as que lle gusta cociñar, pero que sempre se lle deu pola cociña moderna e innovadora e deixou un pouco de lado os pratos tradicionais. O caso é que Andrea xa probou moitos ingredientes novos nos seus pratos e non lle resultou nada mal. Pero non é nada experta nos denominados pratos de culler de toda a vida. Andrea gustalle moito o bacallao e quería que lle désemos unha idea para preparalo en plan clásico, sen emulsión, nin xelatinas ou salsas orientais. Ben, pois hoxe o que imos a facer é algo tan sinxelo e tan tradicional como un potaxe de bacallao. Bacallao e garabanzos, de acordo? Xa vedes que temos por aquí outras verduriñas e outras preparacións, pero xa vos digo, os ingredientes principais será o bacallao desalgado, xa sabedes, entre 24 e 18 horas, dependendo dos lombos, e cambiando de auga cada 8 horas. E por outra banda, os garabanzos, de acordo? Imos coller entón a potiña que nos fai falta para o prato de hoxe. E nada, poñemos a lume e empezamos cun refogado. Entón, damoslle un pouco de lume, engadimos aceite de oliva suave, deste xeito, e comezamos xa a cortar. Neste caso, imos engadir unha cebola e un allo porro. Vamos a coller un coitelo un pouco grandeiro, quitamoslle esta pel e poñémonos a picar. Paisana fina neste caso, de acordo? Temos que ter un poquinho de conta no corte, porque xa sabedes, neste caso non imos pasar a salsa, co cal temos que falar dun corte pois medianamente homoxéneo, tanto na cebola como no allo porro. Temos, xa temos un poquinho quento nos aceite, o sea que a cebola xa vai ir agora mesmo para dentro. Podíamos engadir tamén neste refogado inicial ou neste rustrido un poquinho de allo, pero como llevo a facer un refritiño final, pois o que facemos é simplemente deixalo para esa última elaboración, para non repetirnos e para que non quede demasiado forte, de acordo? Ben, collemos tamén o allo porro, cortámolo ao longo e simplemente eu coido que con este que é tan grandeiro, coa metade a nos chegar perfectísimamente. Imoslle baixar un poquinho o lume para que non apure tanto. Perfecto. E o que facemos co allo porro é cortalo en tiras, xa sabedes, e despois no outro sentido para conseguir así esa paisana ben finiña. Vale, perfecto. Decirvos que pois estes guisos, estes potaxes de garabanzo, neste caso con bacallao, pois eu neste caso xa teño o garabanzo cocido. Xa sabedes que hai que non é obligatorio, pero é moi bo poñelos a remollo unha noite e despois cocelo sempre desde auga a ferver. Sabedes que é a única leguminosa ou das únicas leguminosas que metemos xa en auga a ferver. Bueno, decirvos que o garabanzo utilízase xa dende moi antigo. De feito, pois dice que foron os fenicios os que, digamos, que axudaron a estender esta leguminosa, que é das máis antigas. De feito, xa os egipcios utilizábana e de feito dábanllo como un alimento básico xunto con outros cereais os escravos que facían as pirámides, porque lles daba moitísima enerxía por esa achega que teñen de hidratos de carbono, non? Ben, temos eso aí refogadiño. O que lle vamos a facer tamén é, neste caso, o bacallao, como é un peixe, sobre todo cando é en salgadura, pois que ten bastante sabor e bastante potente, a min gustame neste caso, neste potaxe, engadirlle un pouco de chourizo, de acordo? Moitas veces non adoitamos a introducir xéneros pois con tanto sabor nos potaxes de peixe, pero digamos que o bacallao pois é un caso un poquinho especial. Entón, o que facemos para que quede ben pequeniño é cortalo primeiro ao longo e despois outra vez ao longo, e conseguimos así pois 4 tiras de chourizo, de acordo? Entón agora picamos e conseguimos estes pequenos dados.
Perfecto, dadevos conta, xa polo corte, que estamos a falar de chourizo fresco, vale? Non utilizades chourizo afumado porque queda demasiado duro. A idea deste chourizo é que se vaya hidratando tamén cos preves que llimos a engadir e que vaya soltando toda a súa graxa e todo o seu sabor. Podes utilizar o outro, pero nunca vai a quedar pois tan cremoso, tan saboroso, de acordo? Veña, pues témolo por aquí, voulle pasar xa un pano a nosa taboa e imos cortar o tomate, que como sabedes, cando a un rustrido ou a un sofrito lle engadimos tomate, sempre ao final, porque o que máis auga achega, e non nos sofriría ben se lle engadimos xa de primeiro. Entón, isto que refogue ben, e despois engadiremos xa o tomate. Ben, imos cortar agora un concasé, todos sabedes xa cal é o significado de concasé, é ese tomate desprovisto tanto das pebidas como da pel, e dun xeito tan sinxelo como este. Quitámoslo así dese xeito, xa vedes que é moi moi sinxelo. Coido que nunca vos lo dixen, inda que isto xa o fixemos varias veces, eu moitas veces pois aproveito estas peles, non as tiro. O que fago é estiralas nunha bandeixa de forno e deshidratalas a uns 80 grados, un par de oriñas, e deste xeito quedan pois como papeles moi fininhos de tomate, que despois fritidos pois dannos uns crocantes tamén moi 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 graciosos e que quedan moi ben en infinidade de elaboracións. Vale, seguimos aí. Sabedes que cun coitelo que corte ben e un pouco de maña sai a pel rapidísimamente e dun só golpe. Perfecto. E aí, simplemente temos a pel retirada e agora o que faremos é quitarlle a semente e unha vez que teñamos isto refogadiño xa o engadimos, de acordo? Pois veña, aproveitamos para salir á rúa e preguntamos hoxe que significa sanchocar. Canto saber de cociña? Sanchocar, o choque, sanchocar. Que dirías que sanchocar? Seguí este, arrancar un preparado sen rematarlo. Sanchocar será o mellor de chocar as galiñas, non sei. Poñer as castañas ao sol. A primeira, poñer as castañas ao sol para que madure. Sanchocar, inda que o pareza, non é unha venta de coches de segunda man. Non vos preocupedes, porque os que non nos saibades, voltaremos á rúa a preguntalo e ao final do programa, como sabedes, a resposta. Vedes que xa temos o refogado prácticamente, pois o alloporro, a ceboliña prácticamente desfeita, o chourizo xa dándolle esa cor e ese suando un pouquiño pois todos os seus preves. O que facemos agora é levantar o lume ata arriba e engadir un pouquiño de viño. Xa sabedes que, unha vez que engadimos calquer tipo de alcohol, o que temos que facer é deixar que evapore enérxicamente. Por outra banda, temos aquí as espinacas. Se vos fixades, son pois follas tenras de espinaca. Moitas veces, pois eu, cando collemos pois esas mandas de espinacas, pois o que é o tallo, pois debemos yo quitar porque está moi finiño, ou sea, porque non é demasiado fino. Pero nestas follas destas bolsiñas que veñen en atmósfera controlada, valería perfectamente engadirlas de xeito directo, de acordo? Entón, primeiro que perda un pouquinho do seu contido en auga, e o que facemos agora é xa ir picando o bacallao. O bacallao, inda que non vai a ser nuns tacos moi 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 pequeniños, tampouco imos a deixar os lombos enteiros, de acordo? Simplemente o que faremos é pois cortar uns taquiños pois máis ou menos entre un centímetro e dous centímetros de lado. Sempre tentai cortalos coa parte da pela hacia baixo, porque vos vai a cortar dun xeito moito máis sinxelo. Perfecto. Sabedes que neste caso estamos utilizando lombos de bacallao desprovistos completamente de espiña, de acordo? Veña, imos por outro anaquiño, vamos a coller este lombo. O que eu vou a quitar é esta parte que é un poquinho máis fina e se vai a pasar moito máis pronto, e vou a cortar esta supremiña. Vale, así deste xeito. Coido que esta cantidade para o noso prato de hoxe é máis que suficiente. Aí temos os dadiños reservados e vedes, xa temos prácticamente o rustrido completamente seco e sería o momento de engadir agora a espinaca. Espinaca, sede xenerosos na cantidade de espinaca, porque xa sabedes que a espinaca queda sen nada, non? Parece que estamos aquí a encher a tixola e nun segundiño xa veredes como se baixa e prácticamente queda pois en cinco veces menos do que realmente é. Bueno, da espinaca temos falado pois infinidade, non? Pero non nos cansamos de repetir que é unha hortaliza, unha folla verde, pois sobre todo con moitísimo calcio, con moitísimo fósforo, tamén é rica en sales minerales, ten vitaminas A, B, C, E,
calcio, ¿de acordo? O sea, que non sexa completamente certo esa cantidade de ferro que se lle quería atribuir por momentos, polo resto é moi, moi, moi vitamínica, ¿de acordo? Xa vedes que se está quedando prácticamente en nada, temos que ir refogando cando vemos que adquire ese ton verde máis escuro, é determinante de que xa está collendo o seu punto, ¿de acordo? Ben, precisamente por este tipo de cousas, polo bacallao e polas espinacas, estamos a utilizar o garabanzo xa cocido. Vos podedelo cocer previamente ou incluso, pois, se queredes utilizar unha conserva de calidade, pois sería un xeito de facer un potaxe de garabanzos en apenas 25 minutiños, de acordo? E sabedes que, pois, hai conservas hoxe de moitísima calidade. Entón, unha vez que xa temos a espinaca introducida, que sabedes que prácticamente se quedou en nada, e o sofrito ben sequiño, o que facemos é baixar o lume e engadir o bacallao. E o que fago é engadir, pois, os dadiños así, pois, tal cual nos veñen, non? Deste xeito. Isto xa vai cheirando que mi madriña. E o que faremos pois ao final, como o garabanzo xa está completamente cocido, é simplemente integralo, que colla un pouco de temperatura e listo. A esperar de facer o rustrido, temos o prato prácticamente rematado. Entón, eu o que fago é, para que se cociñe medianamente o bacallao, o que fago é, antes de engadirlle nada de líquido, porque podemos engadirlle tanto o líquido do garabanzo como un pouquinho de caldo de peixe, o que facemos é tapalo, de acordo? Deixar que sube un pouquinho e que deste xeito libere a súa xelatina, de acordo? Veña, pois limpamos un pouquinho, aproveitamos que o bacallao xa se está a cociñar para preparar o noso trago de hoxe, xa sabedes, como todos os días, sen alcohol. Imos o misturado non axitado. O noso trago de hoxe chamase Fruit Smoothie. Comezamos con media dúcia de amorodos, un kiwi ben maduro, unha laranxa desprovista da súa pel, lóxicamente, e un plátano. Todo ben maduriño. Lóxicamente, pois, o líquido que lle engadimos, neste caso, son 3 decilitros de zume de laranxa. Témolo sempre a man, e se necesitamos trituralo un pouquiño máis, ou licualo un pouquiño máis, pois, sempre temos o líquido a man, de acordo? Sabedes que un batido, no caso de hoxe, hipervitamínico, todo froita. Deixamos que traballe, sobre todo polas as bebidas dos amorodos, de acordo, e as do kibe. E témolo listo. Listo, hipercremoso. Vamos quitar a canilla, senón sempre se nos vai para fora. Aí, perfecto. Aí tedes o noso trago de hoxe. Sabrosísimo Fruit Smoothie. Ben, engadimos agora os garabanzos. Xa vedes que o bacallao empeza a ter ese toque translúcido que nos empeza a decir que está, pois, a medio cociñar. Entón, é o momento de engadir os garabanzos. Xa vedes que boto cunha escumadeira para controlar a cantidade de líquido, pero tamén lle vou engadir un pouco do seu preve. Pero non vai a ser a única auga que lle imos engadir. Imos lle engadir tamén un pouquiño de caldo de peixe, de acordo? Levantamos a cocción e, pois, damoslle unha leve fervedura de aproximadamente, pois, uns 5 ou 7 minutiños. Facemos é, pois, acomodar un pouquiño, sobre todo esas verduriñas que quedaron polas paredes, e misturalo un pouco. Ahora que tengo bacallao dentro, tampouco lle dedes moito movimento para non desfacelos, de acordo? É o que teño por aquí, é unha tixola na que imos a facer, pois, o típico rustrido, de acordo? Neste caso, vai a ser un clásico de allo, aceite e pemento doce, de acordo? Entón, engadimos o aceite suave, esta cantidade, e cortamos un allo ben fileteadiño. Vamos a coller este coitelo, por exemplo. Eu, cando fago este refritos, bueno, xa vos teño comentado moitas veces o tema do allo e do calor, de que non se nos queime, etc, etc. Entón, se vos fixades, eu sempre teño a man este aceite, para que no momento de que o allo este listo, botarlle un pouquinho de aceite frío e así cortar a súa cocción. E por outra banda, tamén o que facemos é, pois, enfriar o aceite para poderlle engadir despois o pemento doce sin que se nos queime. Que vou a facer é xa levantarlle un pouquinho tamén o lume isto e tapalo para que ferva un pouco e para que amalgame todos os seus aromas. Vamos a cociñar o allo un pouquinho máis, vamos darlle un pouco máis de lume, tampouco queremos que quede con ese sabor a cru, de acordo? Entón, nada, sempre tendo un ollo nel.
E unha vez que o temos aí ben bailadiño, sabedes que está, pois eso, brillantiño, sen chegar a estar tostado, pero tampouco estando cru. De acordo? Eu coido que é o momento de retirálo e engadir un poquinho de aceite frío, ou senón simplemente, pois se tedes tempo, deixámolo a tixola afastada do lume un pouco, e xa lle poderíamos engadir, pois non sei, esperando 4 ou 5 minutinhos a que baixe de temperatura, xa non temos risco de que se nos queme o pementón. De acordo? Entón, levantamos a tapiña e o que vamos a facer é engadirlle, pois máis ou menos, o que sería unha culleriña de café para esta cantidade de garabanzos. Deste xeito, un xisco máis, aí, perfecto. Se lle queredes dar o toque picante, podedesllo dar cun chile seco ou incluso, pois, en vez de utilizar, como neste caso, un pemento doce, utilizando un pemento picante, de acordo? Veña, pois ímolo traballando. Hai moita xente tamén que para estes rustridos básicos de aceite, allo, pemento doce, o que poderíamos tamén é asustalo cun pouquiño de vinagre. Pero bueno, eu coido que para outras elaboracións pois lle queda moi ben. O noso guiso de hoxe ten suficientemente sabor como para taparlo co vinagre, de acordo? Entón nada, amalgamamos un pouquiño. Vou axudar cunhas varillas para que quede ben amalgamado, e simplemente engadimos yo o noso bacallao e temos o prato máis que rematado. Despois, se queredes, pois, picar unha herbiña fresca para botarlle por riba xa, pois, na superficie que vaya a desempratar, no prato sopeiro ou na propia sopeira, quedaría ideal, de acordo? Veña, pois, isto témolo listo, e o que facemos é, mirai xa a pinta que vai collendo o noso potaxiño, e o que facemos é regar co noso refrito. Que quede todo alliño aí, vámonos a axudar coa mesma culler coa que integramos os garabanzos para deixalo todo misturadiño. Mi madriña, como cheira isto, fixadevos. Temos o que é significativo de que temos o bacallao xa ao punto, por iso que é cuestión de minutos unha vez engadimos os garabanzos, é que se desfaga nas propias láminas. Dadervos conta, isto está perfecto, está no punto, está para servir, vale? Se o pasamos, quedaría demasiado frevoso. Xa sabedes que o bacallao ten ese punto que moitas veces nos pecamos de cociñalo demasiado, sobre todo no caso do bacallao, e a verdade é que simplemente que coia temperatura, pero xa está cociñado pola salgadura, de acordo? E aparte, bueno, decirvos que é un peixe que prácticamente non ten ninguna graxa, é un peixe branco, e o que fai é, digamos, guardar as súas reservas de graxa no seu fígado. Por iso, precisamente, do fígado do bacallao se extrae, pois, o tan recurrido por moitas nais, o aceite de fígado de bacallao, non? Que ten tantos beneficios para a saúde. Pois nada, simplemente deixámolo tapado, eu estes potaxes para que collan un pouquinho de amalgama, doulles un pouco de reposo e témolo completamente listo. Picamos unha herbiña e listo, apagamos a cociña, quedamos picando unha herbiña e temos o prato rematado, de acordo? Veña, pois imos a ver que lea nos teñen preparado hoxe na cociña, a ver se somos capaces de toparlle a rancho. Gratinados, lección 1. Ben, é moi sinxelo cando nos metemos uns macarróns xa cocidos e lle botamos un pouco de parmesano, meter o forno e conseguir un bo gratinado. Pero cando xa estamos falando de gratinado como método de cocción, un dos erros máis comuns é a relación entre tempo e humidade. Por exemplo, neste gratén de patatas, o que nos ocorreu foi que engadimos demasiada pouca nata para meter o forno ou a pataca entrou cruda. Eu cando fago un gratén, adoito prefritir ou precocer esa pataca para que cando vaya ao forno prácticamente este cociñada e cando a nata reduza e o queixo gratine xa está perfectamente feita. Que nos pasou aquí? Que nos quedamos sin líquido e a pataca inda está crúa. Que facemos? Tiramos con isto? Por suposto que non. Imos preparar unha deliciosa tarrina de espinacas. É moi sinxelo. Ben, a esta pataca o único que lle falta é tempo de cocción. Para eso precisa humidade. Entón, o que fixen hoxe aquí, simplemente coller un pouco de espinaca conxelada, salteala cun alliño para que colla ese sabor e colocarla por encima as nosas patacas. Deste xeito xa vai a ter unha humidade relativa para seguir cociñando. Engadimos un pouquiño de salsa bechamel e un pouquiño de parmesano e volvemos a introducir o forno durante 10-12 minutos para que o gratinado quede perfecto e máis a pataca quede completamente cociñada. Así que xa vedes, de unhas patacas completamente desahuciadas a unha deliciosa tarrina de espinacas. Nivel de dificultade, unha bechamel xa sabedes facer dende hai moito tempo, así que falaremos de dúas tixoliñas. Vamos a ver, yo diría... Arrancar un preparado sin rematar. Quitar yo ovo a una gallina coca. Una gallina choca.
Non o sei se é certo ou non. Eu creo que é quitarlle o ovo a unha galiña choca. Vale, San Chocar de Choca. Pode ser? San Chocar, tamén chamado San Cochar. Non sería máis que arrancar un refogado ou unha preparación, pero sen rematala, é dicir, inda dándolle máis adiante unha última cocción. Tamén dicirvos que esta mesma palabra ten outra acepción relacionada coa gastronomía, que sería darlle unha lixera fervedura a moitos produtos que teñen, pois, por exemplo, unha casca moi dura, como sería a caña de azucre ou, por exemplo, o apio, co fin de desprovela desta parte máis dura, de acordo? Pois imos o empratado de hoxe. Mirai que pinta ten o noso potaxe de hoxe, coas cores todas da espinaca, do noso chourizo de carne e, sobre todo, pois, o protagonista, os garabanzos e o bacallao. Feito, pois, un plato de culler que xa vedes, pois, a diferenza de outros que teñen uns tempos de cocción moitísimo máis elevados, nos neste caso, con tal de ter o garabanzo preparado, é un potaxe hipersano e moi nutritivo que preparamos en apenas media horiña, de acordo? Pasámoslle un papeliño aí nas partes que manchamos un pouco no empratado. Perfecto, e nada, simplemente rematamos cun pouquiño de perexil fresco. E temos o prato de hoxe perfectamente listo. Aí tedes, potaxe de garabanzos e bacallao con espinacas. Andrea de Brión e Iquites, un prato de culler e hiperclásico de bacallao. Sabedes que neste caso pois fuximos de xelatinas, emulsións, espumas, etc. E adicámonos simplemente a un prato hiperenxebre e de culler. Espero que che guste, que o fagas na casa e que convides a todos os teus amigos a probalo. E vos desde a casa, sabedes, animadivos a escribir un e-mail ao noso enderezo electrónico para que eu siga a cociñar aquí para todos vos en Atacociña. Vémonos no próximo programa, amigos.